encargaron de presentar este acto. Non teño máis mérito que ser un colaborador, a súa vez, ocasionalmente tamén, da revista Nova Argentía. E, entón, bueno, invitouse a directiva de Culturmar e ao Consello de Redacción para que viñeran a presentar o último número deste ano, son unha revista anual, e, bueno, facer os comentarios oportunos para informar sobre a asistencia tanto da agrupación, da Federación de Agrupacións, como da revista. Decir que a súa banda, eles son Antón Mascato do Grove, Arousán, a nivel importante porque é capaz de facer guías turísticas da zona, contando os secretos daquilo. Manuel Lara Ferrolán, diseñeiro industrial, enerxético a tope porque, salvo atómica, sabe de todo. Según parece que conta. Do que menos descoñezo é eso. É diferente. Bueno, pues todo o currículum minte completamente. Bueno, e Emilio Insua, pois é ribeirense tamén a nivel alto porque pregoiba a Semana Santa, que iso é moito tamén. Bueno, e ti capaz de facer un libro sobre Ferrol, que ten dedicado un libro a citar. Tamén é un mérito de Ferrolán. Ben, decir que a revista ten 16 números, se leva, a primeira era bianual, agora xa é anual, e estábamos comentando antes que dentro do aspecto historiográfico de Galicia, de contar o mundo da pesca e do mar, foi pioneira no seu momento de falar dos sindicatos mariñeiros, foi pioneira falando da muller no mar, e tamén sobre as ribeiras de pescadores. Está publicando artigos cubrindo esas carencias na historiografía da pesca e do mar galego. Entón, ten unha función, aparte de ser nexo de comunicación entre as máis de 40 agrupacións que están federadas en Culturmar. Entón, ten unha función perfecta para cumprir eses ocos na bibliografía galega. Moi ben, estándoles aquí, eu xa falei máis. Entón, cando queirades organizar esa conversación, cando queirades... Queredes que vos apague o proxecto? Sí. Eu penso que sí, que non... Sí, tira calor. Bueno, pois nada, moitas grazas por estar aquí. Somos a revista Nova Argentía, que é unha revista que trata asuntos relacionados coa cultura marítima e fluvial. É unha revista que naceu como Argentía e vencellada, digamos, inserida nas actividades da Federación de Asociacións pola Cultura Marítima e Fluvial de Galicia, Culturmar. Culturmar xunta o abeiro, digamos, das diferentes asociacións que, dende Ribadeo ata a Guarda e incluso máis abaixo, porque temos tamén vocación atlántica do norte de Portugal, cando menos, traballan polo desenvolvemento, investigación, coñecemento do que é os valores culturais que temos na ribeira e nos ríos do país. Basicamente é unha revista transversal, trata todos os asuntos, os máis dispares, dende patrimonio, literatura, música, embarcacións, técnicas, historias de vida, todos os asuntos que podamos entender que se refiren ao que é o noso sector marítimo. Na presentación de Ferrol do outro día, de Vicente Guisarri, en vez de falar de cultura marítima, falaba de cultura oceánica. Bueno, ele é surfista e seguramente en termo que para ele máis ha caído. Nos preferimos o termo de cultura marítima e fluvial, insisto, porque os ríos forman parte indisoluble dos mares e por tanto, ese é o enfoque que llevamos na revista a estes diferentes traballos. Este é o número 16,
O primeiro publicouse no ano 2024, vencellado a uns encontros de cultura marítima. Sí, 2004 estamos no 24, por tanto 20 anos. Vencellados a uns encontros que houve na Bretaña, concretamente en Dornenés, e aí nacía a revista Ardentía con unha dirección, con unha orientación moi ben definida, porque para nós foi o grande guieiro, o grande timonel desta empresa cultural que se chama Ardentía, que se chamaba Ardentía e que agora se chama Nova Ardentía, e estou referindo a Luís Rey. Luís Rey, de que, por certo, temos un libro aí cos seus textos de cultura marítima en xeral publicados, foi o que lle sentou as bases a esa revista, que en esencia parece ser moito a revista actual. Hai diferenzas, lóxicamente, en 20 anos cambian algunhas cousas. O primeiro número tiña alrededor de 60 páxinas, este ten alrededor de 160. O primeiro número trataba unha serie de asuntos que de alguma maneira estánse repetindo, non o asunto concreto, pero si as temáticas estánse repetindo e ampliando nos números sucesivos. Eu fago sempre un símil co que é a colección da revista. Cando a vemos xunta, os diferentes números que foron saindo, e buceamos por eles, nos metemos a ver cada un deses números, dámonos conta de que todas as temáticas, e dixo moi ben el hai un momento, todas as temáticas que vos podades imaginar teñen cabida na revista e van tendo entrada na revista. Dende o que pode ser o sindicalismo mariñeiro ou as primeiras manifestacións do traballo profesionalizado nos areais, o marisqueo a pé, todas as temáticas teñen cabida na revista e todas as temáticas van aparecendo nos diferentes números. Xa digo, para nós é como unha gran enciclopedia da cultura do mar das galegas e os galegos. E digo galegos e galegas, pero entendede tamén o norte de Portugal. Para nós é moi importante o norte de Portugal. Temos no Consello de Redacción a unha persoa que é a responsable dos museos marítimos e a cultura marítima do Concello de Esposende, Ivón Baptista, e normalmente aparecen artigos publicados directamente en portugués na revista que teñen procedencia en temáticas desas zonas do norte de Portugal. Que decirvos que como insistir, para nós é moi importante que Culturmar sosteña, manteña esta revista, porque nos parece que é unha canle de comunicación perfecta entre os diferentes colectivos que traballan no país en favor da investigación, do coñecemento, da divulgación, da cultura do mar, e, por tanto, para nós sempre estaremos disponibles en calquera presentación que nos convoque, calquera colectivo que teña que ver con estas actividades propias das ribeiras. Pouco máis, decimos simplemente que son aproximadamente 2.000 páxinas xa publicadas, non en este número, que son 160, pero ao longo da historia, que hai alrededor, varias dúcias de asinantes, de colaboradores, en cada número uns 30, entre 30 e 40 traballos distintos. Coidamos moito a parte gráfica, a parte tamén literaria, a parte escrita, pero para nós a parte gráfica é tamén moi importante. Non coñecemos unha publicación do xénero, xa non digo na Península Ibérica, que entendo que non hai, pero incluso na Europa máis próxima a nós, que teña unha calidade como a que ten esta publicación. E aquí atoparedes de todo. Despois Emilio fará unha disección clara do que son os diferentes traballos. Creo que xa vos falaron onte de algúns dos traballos publicados aquí, e eu deixaríavos con un membro do Consello de Redacción, que é Manolo Lara, ferrolano, como vos decían, que ten este número non 2, senón 3 traballos publicados. O terceiro foi un pouco consecuencia de algo que el mesmo vos vai explicar, sobre unha persoa que coñeceredes moitos e moitas das que estáis aquí, Xavier Babé,
E xa digo, Manolo, que é especialista en patrimonio industrial, é unha peza fundamental da nosa redacción, e neste número ten nada menos que 3 traballos publicados. Por tanto, xa os deixo con él. Ben, las cintas son unha peza como as demais. E fan as fotos tamén. Ben, boa tarde e moitas grazas por estar aquí con nos hoxe. Brevemente contarei un pouco a miña aportación neste número, porque a idea non é debullalas, senón que merquedes a revista, para que podamos seguir editando. Entón, farei uns apuntes, nada máis, e direi, primeiro, para entrar, que Ferrolán, pero tamén con un certo parentesco por esta zona, como viñera comentando, lembrome, eu era moi cativiño, dunha señora apellidada Loperrojo, que vivía nesta zona, que non sei, o mellor alguén conoce dona Matilde Loperrojo, era prima da miña tía abuela, así que teño tamén aquí bastante raigame. Bueno, o primeiro traballo que cometín é que ás veces nos dificulta, é dificultoso para nos atopar temáticas sobre os ríos. Entón, ocorreuseme indagar un pouco o que chamamos aí na revista transporte por flotación. É dicir, a primeira, se cadra, maneira de aproveitar a enerxía potencial do que é un río. Botas algo a auga e acaba chegando ao mar. Este tipo de transporte fíxose moito por a súa facilidade para baixar madeira dos montes hasta os portos. E, bueno, empecé a buscar escritas, información ao respecto, non atopei moita, a decir verdad, ainda que algúns apuntes que si falan, por exemplo, da provincia de Mondoñedo que foi, en donde baixábase dos montes Astures hasta Navia e Galegos hasta Foz, polo Oeo abaixo, baixábase madeira en rollo ou labrada, que despois embarcábase en Ribadero, que era o que tiña autorización real para facer ese tipo de aduana en todo ese espazo marítimo terrestre, e mandábase basicamente para o arsenal de Ferrol, para a construcción naval, e tamén puntales para as minas que despois embarcaban rumbo a Glasgow, o Reino Unido e tal. E seguimos para baixo, atopei despois un artigo sobre un descenso xa máis moderno, se cadra, como noticia periodística, que baixara desde un pouco máis arriba do Coto de Ximonte, no Ulla, hasta Pontecesures. E en Pontecesures embarcábase a madeira xa en Gabarras hasta o porto de Carril, e ya de Carril ia a embarcaciones maiores para destinos posteriores. Curiosamente non atopei fotografía ninguna, aínda que sábese, incluso xente xa de moita idade, lembrábase de ver no Tambre como baixaba a madeira tamén dos montes da zona cara ás serras que había, no que para min colleu o nome de ese feito, a Serra de Outes, unha zona importantísima no traballo da madeira e para a construcción naval, precisamente. De feito, hasta tempos moi recentes, os cascos de madeira dos buques que se facían en Outes motorizábanse despois en Vigo, porque ali o que non traballaban eran os motores. Do Miño tamén temos información de que se baixaran cando menos hasta 1922 madeira dos montes da beira portuguesa e da beira galega hasta as serras que había en Camposancos, donde se elaboraba a tablilla que despois se enviaba a Valencia para embarcar pasas para o Reino Unido. Curiosamente, no norte de Portugal non atopei ninguna información deste transporte por flotación, posiblemente pola razón de que os seus ríos, por ser máis calmos, son navegables en moitos kilómetros. O mellor exemplo o Douro, que ten casi uns 200 kilómetros de navegabilidade, co cal xa baixaban as madeiras montadas nas gabarras e aforraban traballo, porque o traballo de baixala polo río xa se entende que tiras a madeira e a auga a vai levando para onde
para baixo desde logo, pero queda despois encallada nunha revolta do río e ten que ir xente por terra apartándola para que siga baixando. É dicir, un traballo que ocupaba a moitísimas persoas ao longo da baixada na vida do río. Centenares de persoas se empregaban ainda en 1930 no río Ebro, porque quedou tamén memoria da última navegación. E, bueno, xa non conto máis, porque xa vou contar todo o artigo, non merexo. Outro traballiño que fixen despois foi pensando precisamente na amplitude da cultura marítima, que non é exclusivamente as embarcacións tradicionais, en facerle unha entrevista a un investigador do Centro Oceanográfico con a sede que ten en Vigo, ¿no? Que foi dos primeiros, por certo, que se instalaron na Península Ibérica, o pequeno instituto que houve ali, e sigue ali traballando, e que nos dera a idea que nos dera unha visión de que están a facer realmente eles ali, ¿no? E penso que resultou moi interesante porque nos conta desde como estudan o tamaño, a luz das mallas das redes de pesca para tratar de non coller peixe pequeno ou peixe de especies que non lles interesa, que despois hai que descartar, etc. Falounos tamén da maneira do traballo de subir os copos a bordo para non danar a pesca. Bueno, unha serie de puntos de vista moi interesantes e que a verdade eu nunca pensei que fora tan amplo o abano, o leque, no, que colle na investigación destes amigos xa do Centro Oceanográfico de Vigo. E, bueno, o terceiro traballo foi un pouco, empezou por ser a reseña dunha viaxe atlántica que matinou un compañeiro, o Xavier Babé, que xa sería por o ano 96 ou antes, argallara unha viaxe, a primeira viaxe científica que se fixo do Estado español á Antártida, nunha goleta chamada Aigos de Marzo, que o mellor algúns de vós pois lembrades daquela noticia, ainda que non se lle dera moita importancia, porque houve bastante malestar nas, digamos, forzas armadas do Estado de que foran os civiles os primeiros que chegaron ali. Foron os primeiros que chegaron, e desde entón hai unha base permanente do Estado español de investigación na Antártida. Bueno, pois aí despois ocorrerase que era quen de atravesar o Atlántico utilizando os medios que utilizou Colón, por resumir un pouco, dos finales do século XV aos comezos do XVI, prácticamente o astrolabio. É dicir, un artiluxo co que podes mirar as alturas no sentido astronómico dos astros sobre o horizonte, e que con uns pequenos cálculos te dan a latitude na que estás navegando. É dicir, que lle permitía aos navegantes seguir unha determinada liña ou, cando menos, cando chegaban a algures, saber o que se habían apartado de onde querían chegar. Non tiñan medios daquela de saber a longitude na que estaban, é dicir, sabían, digamos, o paralelo polo que se movían, ou entre os que se movían, pero non os meridianos aos que chegaron, por unha razón, que non había medición precisa do tempo. Salían dun sitio e despois, en función do desplazamiento que tes sobre a esfera terrestre, pois sabes máis ou menos que 15 grados vas camiñando pouco a pouco, cambiando dun meridiano, pero iso hasta que houve cronómetros non se podía comer. Cronómetros de precisión, xa no século XIX. Non se podía saber, pero Babel decía, eu son quen de cruzar o Atlántico desde a Gomera, onde saíron, hasta a illa de Seara, na arquipélago de Guadalupe, xa no Caribe, con un erro mínimo. Era a súa arena, de facer eso, xa o intentarán facer na expedición aquela que se chamou Mandiña. Construíran unha dorna, despois fallou a expedición por razóns económico-financeiras, pero, bueno, era a idea, e lle quedou aí grabada, e xa xubilado, dixo, pois vamos a intentar, ainda que sea
a última viaxe. Bueno, conto un pouco as ferramentas astronómicas que utilizaban no artigo e rematou dunha maneira imprevista coa morte de Babé, e metimos aí un pouco de remate de coda da expedición, o feito de que a 3 días de chegar a onde quería chegar, porque iba mallado, e o veredes no mapiña que poñemos na revista, o rumbo llevaba, ten unha intuición mariñeira que tiña o bo de Babé, e a 3 días de chegar a destino, pois faleceu. Morreu a bordo, e aí rematou o conto. E aquí remata o meu conto tamén. Moitas gracias. Unha das cousas que nos pediron cando nos pediron organizar esta actividade é que vos faláramos un pouco de Culturmar, das diferentes asociacións que forman Culturmar. Que fai unha asociación pola cultura marítima? Pois basicamente 3 ou 4 cousas, non todas son iguais, algunhas son moi diferentes entre elas, pero basicamente todas coinciden en algo que é o denominador común de todo isto, que por un lado a recuperación de embarcacións. Ata aí, cando era neno no Grove, unha embarcación que deixaba a súa vida útil como embarcación para pescar, automáticamente pasaba a ser material para ser queimado na noite de San Xoán. Iba as cacharelas, non sei se chaman as cacharelas aquí, fogueiras, xumieiras, como chameten, e iso era o máis habitual. Canto mariñeiro deixaba de sair ao mar e xa non tiña alguén a quen deixarle a herdanza, esa embarcación xa non se reparaba máis e queimábase. Hoxe, afortunadamente, é rarísimo ver unha embarcación que se queima. Unha dorna, un bote, unha gamela, unha chalana, non se queima. Restaurase e ponse a disposición de algunha destas asociacións que a acollen e que buscan os cartos para recuperala e poñela a disposición dos membros desa asociación. Por outro lado, algunhas teñen escola de navegación, ou ben formal ou ben non formal, pero que tamén creando, fomentando o gusto, o placer, a afección pola navegación en embarcacións tipoloxías tradicionais. Por outro lado, unha das actividades máis enlleiras das diferentes asociacións está sendo de 2 ou 3 anos para aquí, pero xa antes tamén, o que agora mesmo se chama Copa Morling. Staffan Morling era un etnógrafo sueco que veio a traballar a Galicia nunha tese de doutoramento relacionado coas embarcacións, coas tipoloxías de embarcacións, fixo posiblemente a gran obra sobre a Dorna como embarcación e como obra de enxeñería non feita por enxeñeiros, sino por sabios que a través da experiencia resolveron todos os problemas que foron atopando ao longo do tempo. E Morling foi un precursor da cultura marítima do noso país, curiosamente un sueco que decía que Galicia non é a Fisterra, o fin do mundo, que Galicia é o centro do mar. A memoria de Morling, a Culturmar dedicalle esas regatas de embarcacións, básicamente de dornas, que teñen lugar, sobre todo nas zonas baixas, pero non só. E despois hai cada unha das asociacións, como vos decía, ten outras actividades, entre elas, pois, promover encontros, facer xornadas, divulgar, recoller materiais, fotografías, patrimonio inmaterial, estar en contacto cos concellos para estar alerta e poder salvar unha pequena construcción relacionada coa cultura do mar, unha antigua fábrica de conserva ou unha salgadoira, en fin, cada unha ao que pode chegar. Iso é o que fan as diferentes asociacións que están baixo o abeiro da Federación de Culturmar. E como vos decía antes, Ardentía, que é a revista da Federación de Culturmar, comezou chamándose Ardentía. Ata o ano 2013 aproximadamente foi dirixida por Luis Rey, que prematuramente ten unha doenza grave que vai dar cabo dele no ano 2015, e aí decidimos que a revista tiña que continuar
pero tiña que, de alguma maneira, marcar unha nova época, pasando a chamarse Nova Ardentía. Ese engadido é moi habitual cando un barco cambia de mans, muda de patróns ou de empresa no mundo do mar, engádese sempre de novo ende, novo Paquito, novo o que sexa. Nos decidimos facer isto tamén, e dende ese ano 2015 que encolle a responsabilidade de coordinar o Consello de Redacción e apandar a parte máis intensa do traballo Emilio Insua, de Viveiro, filólogo, profesor de ensino medio en secundaria e que leva en Nova Ardentía, en Ardentía, máis que en Nova Ardentía, dende prácticamente o principio, como colaborador directo de Luís, e o que mellor interiorizara o que tiña que ser a revista. Por tanto, xa vos deixo con Emilio, que coñece moi ben cales son os diferentes bloques temáticos que procuramos que na revista estén sempre presentes. Nada, Emilio. Pois moi boas tardes, antes de nada, moitas gracias á Agrupación de Camouco por invitarnos a presentar esta revista de cultura marítima dentro destas xornadas que estades celebrando, poñéndolle ramo casi, non, hoxe, e facelo nunha antiga escola de indianos a min prodúceme unha sensación aínda máis especial, non? Porque eu son unha comarca onde tamén houve unha grande actividade nos principios do século XX de sociedades de instrucción que recadaban cartos alá na Habana ou en Buenos Aires para construir escolas onde non as había, e non hai nin 2 semanas estaba, se me permitides a inmodestia da autocita, estaba presentando no Consello de Cultura Galega unha edición dun libro escrito polo presidente dunha desas entidades, Viveiro en su comarca, se chamaba a entidade, Justo Taladricatá, da aldea de Magazos, alá en Viveiro, presentando unha edición facsímil dun libro que escribiu para defender un pouco a súa xestión e a súa orientación, e non calculaba eu, non tiña eu presente, pois que 2 semanas despois iba a estar eu nun edificio que responde un pouco a todo ese esforzo, en moitos sentidos altruista, en moitos sentidos tamén positivo, non? Para a nosa sociedade, e é moi bo que un lugar, que unha colectividade humana o conserve e o reutilice e lle dea novas vidas, non? Entón, nese sentido, un placer estar en Camouco, nunha escola de indianos coa súa historia detrás, e nunha agrupación que fai porque esa historia non se esborrife, non se difumine, non se esvaeza no ar, e sexa transmitida. Eu tamén, dicía ahora Antón, que, aínda que son seguramente un dos máis novos en idade dentro do Consello dos que hoxe viñemos ata aquí, pois son o máis veterano, porque, claro, eu empecé de choc na Ardentía, eu estaba na sala de máquinas con Luís, correxindo, revisando, e cando me dixeron, pois hai unha presentación que xestiona Xavier Brisset, temos que ir a Camouco. A min encendeuse así unha lucesiña lá no fondo do meu cerebro e acordeime do traballo magnífico dese señor admirable no seu traballo de López Naveira, que eu correxín, digo correxín e digo mal, revisei hai agora, no 2005, case hai 20 anos. Un traballiño que supoño que coñeceredes todos e todas vós, títulos Os mariñeiros de Camouco no Golfo de México, e ali fala do Viveiro María, propiedade de Martínez Camaleiro, fala dos mariñeiros de redes que estaban alá no porto Peirao dos Cocos en Casablanca e que iban polo Golfo de México ata Florida e demais a pescar chernas, pargos e outros peixes caribeños, tropicais, e despois metíanos nunhas gaiolas ali na Habana chamadas cachuchas, nome máis galego imposible, non? E repartían despois ese peixe fresco, sairiño recén do mar, dirían en Cuba, para alimentar a poboación, claro. E ese traballo a min veu unha memoria no momento en que soube que viñamos para aquí, moi reconfortante, non?
que a revista se convirte casi nun catalizador para novos traballos, para xente que recorda, para xente que rebusca aquela foto bonita que tiña na casa do seu avó, ou do barco no cando o seu pai, ou súa nai que foi mariscadora toda a vida, tal, e iso repercute, nos venos de volta e temos máis artigos, máis fotos, máis traballos, máis xente enrolada. E iso parecenos que é unha salvagarda, claro, que é a defensa que temos para que todo ese mundo que ten que vivir no presente, que ten que adaptarse a todos os avances tecnolóxicos, a todas as situacións que se van dando na vida real, na economía real, no mundo real que se vive, pero que todo ese caudal, toda esa memoria, todo ese coñecimento previo que nos trouxo ata aquí, que non desapareza, que non se perda. Entón, para que vexades como esta é unha revista que realmente non ten unha vocación de negocio, non está feita nin para financiar Culturmar financiase por outros medios, a revista intenta ser autosuficiente do punto de vista económico, a través de anuncios de concellos ou de outro tipo de institucións, ou de empresas que teñan que ver directamente con o noso mundo, poño por caso editoriais que sacan libros que teñan que ver co mundo do mar, nos vamos conseguindo, por lo menos nos últimos tempos, que a revista non lle dea ningún quebradeiro de cabeza económico ao conxunto de entidades que traballan na Federación. E como nos autofinanciamos, pois, de alguma maneira, o que se saca dun número é o que vai contribuir a pagar o seguinte. Entón, non estamos a facer caixa, non estamos a pensar, podíamos ganar máis. Non, estamos a cumplir un papel, un rol que a propia Culturmar nos define, que é tedes que ser o escaparate que visualice todo o traballo, todo o mundo de preocupacións e de actividades que nos fomentamos, para divulgar, dar a coñecer, dignificar, etc., a cultura marítima e fluvial da nosa terra e do norte de Portugal. E entón, con esa intención divulgadora, por exemplo, facemos algo que sería contraproducente se isto fose unha empresa, se fose un negocio, unha revista, diríamos, comercial, que é que, cando pasa aproximadamente un ano de sacar un número, subimos o PDF completo do número á página web da nosa revista, que se chama novardentía.gal, e aí está, desde o primeiro número ao último, de maneira que calquera de vos, ao chegar agora a casa, entrades no vosso portátil, poñedes en Google Nova Ardentía, enlazaramos a esta página, e na página veredes números publicados. En cada clic teredes o número 1, o número 2, o número 3, o número 4, e con entrar e mirar o índice podedes localizar o artigo de Ernesto ou calquera outro que vos interese pola temática, polo autor, pola zona polo porto ou pola ría onde está, diríamos, situado o tema, etc. E con isto, o que facemos, e somos conscientes, ou cheganos noticia de que é así, é multiplicar exponencialmente o impacto e o coñecimento dos traballos que aparecen na revista en papel. Non renunciamos á revista en papel, porque somos dun tempo, seguramente, sabemos o gozoso que é para unha persoa ler en papel, que o artigo non sexa nunha pantalla, que sexa tocable, manipulable, manexable, guardable, transportable, sin cables e sin wifi, e ademais porque con isto conseguimos que estea presente a revista en determinados repositorios, como poden ser bibliotecas esenciais da cultura do país, como a da Real Academia, ou o Museo do Pobo Galego, ou a Fundación Penzol en Vigo, ou a Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago da Coruña, porque así sabemos que sempre que alguén necesite consultar, queira ver unha foto antiga, un traballo, etc., vai estar, diríamos, tamén aí á súa disposición. Combinando estas dúas vertentes, estamos facendo por cumplir esta misión que nos encarga a Federación de Culturmar, eses 40 e tantos colectivos. Aquí están Patexeiros, estades vos en Camouco, pero hai nas Rías Baixas, en Vigo, en Arousa, en Muros, no Cantábrico, é dicir, a organización desorganizada que di o Xío Allo da illa, non? Cada grupo fai a súa actividade,
pon o foco naquelas cousas que lle interesan ou que lle parecen máis relevantes, pero o sumatorio de todos eses pequenos, múltiples esforzos que se fan en múltiples pequenas localidades e portos do país, pois vai dando, diríamos, o movimento de Culturmar, que, cos seus defectos e cos seus problemas, que os ten, evidentemente, pois vai convertendo, ou está convertendo a nosa terra nun elemento referencial para moitos outros lugares da Península Ibérica, norte de Portugal, Cataluña, o Levante valenciano, Euskadi, na maneira de traballar, na maneira de recuperar embarcacións, de implicar a poboación, de rescatar memoria, e iso permítelle a Culturmar xogar un papel casi, podríamos decir, de embaixadora, entre comillas, da cultura galega, pelo menos da cultura vinculada a mares e ríos, en encontros de dimensión internacional. Antes falaba Antón de que a revista naceu, como Ardentía naceu, para ir acompañar a expedición de Culturmar a do Arnené, onde se celebraba un encontro internacional de cultura marítima, con barcos de moitos países e de moitas zonas, irlandeses, británicos, escoceses, bretóns, nórdicos e demais. E, uns anos máis tarde, volve Culturmar a representar a cultura do mar e do río en Galicia no Encontro Internacional de Brest, pero xa non como unha asociación que acude ao encontro, senón como convidada especial, con estatus preferente. E eses pequenos grandes éxitos, ou esas pequenas grandes relevancias, trascendencias de Culturmar, pues, en parte están vinculadas ao produto que hoxe vos vimos presentar, esta revista que xa chegou ao número 16 e que vai de alguma maneira cubrindo pues, este aspecto de que sexa un movimento que non se limite a recuperar os barcos e despois navegar e velear cando ven o tempo, senón que teña por detrás un sustrato, un sustento de tipo, diríamos, cultural e que abra a perspectiva a todas estas ramas que vos comentaba antes, pues, do saber, de investigación, etc. Economía, historia, antropoloxía, etnografía, folclore, etc. Porque así é como realmente ten sentido recuperar un barco, ten sentido falar cun vello patrón ou con unha mariscadora para que che explique como o seu traballo. Si se encardina, si se conecta con todo un movimento que lle dá valor a eso, ou que converte eso nun dato importante, diríamos, para a comunidade. Porque, senón, o risco ou o perigo é que non lle interesa a ninguén, máis que os que o viviron, e os que o viviron non lle dan importancia, por lo tanto, eso decae, non? Pois para que non decaia, aquí estamos. Bueno, non me quero estender moito, pero vou vos contar un pouco a interioridade de como traballamos para confeccionar un número. E vou vos exemplificar este tipo de traballo co número que vos vimos presentar. Nos traballamos con un esquema básico, con un esquema de partida que combina unha serie de seccións que consideramos habituais ou fixas, que teñen que ir, e despois as colaboracións. As colaboracións, diríamos, do arredor do Consello de Redacción da revista, que veñen ou de xente que está nos colectivos de Culturmar, ou de xente que, sin estar en colectivos de Culturmar, pois está no mundo o interés pola cultura marítima e fluvial. Entón, algunhas colaboracións son solicitadas por nós, porque se cumpre un aniversario determinado, ou porque hai un tema de relevancia nese momento que compre abordar, e poñovos por caso. 2024 é o centenario, o primeiro centenario do Pósito de Pescadores de Celeiro, en Viveiro. Bueno, pues, no Consello de Redacción decimos hai que buscar a alguén ou hai que pedirle a alguén un artigo sobre o Pósito de Celeiro que está de centenario. Ou que resulta que hai un centro educativo que é a Ixola de Marín que cumple os 25 anos de andaina. Ben, pois entón, desde o Consello de Redacción buscamos a persoa, neste caso 3 persoas, que nos pudesen contar as 3 grandes etapas que durante eses 25 anos atravesou ese centro educativo e que nos explicasen como traballaban, que aspectos traballaban, que técnicas, que materiais, que dificultades tiñan, canta matrículas, se subía a matrículas, se baixaba a matrícula, etc.
Entón, seccións fixas por un lado, colaboracións que ou son espontáneas e veñen do propio mundo da Federación ou son solicitadas por nós puntualmente por este tipo de eventos, conmemoracións, aniversarios ou problemas actuais. E despois facemos unha recopilación que intentamos organizar de maneira que a revista teña, vamos dicir, certa lógica, verdade? A revista podía caer nunha especie de corto pego e aí vai todo e ora navega por ela como queiras, pero iso ten o seu risco. Entón, o que intentamos é darle unha estrutura un pouquinho racional que permita unha lectura, casi diríamos, coherente, non? Unha lectura sucesiva. Quen queira lela de outra maneira pode, pero se un lector ou unha persoa lectora di vou empezar polo principio, vou ir ata o final, que esa travesía realmente non lle tolee, non bandee tanto que diga, xa non sei nin de que me falo, senón que lle vexa unha certa coherencia. E como facemos? Pois facemos unha organización en base a 3 grandes núcleos. Vamos a chamar o núcleo da memoria. Por qué? Porque neste núcleo intentamos ir introducindo todos aqueles traballos, entrevistas, reportaxes, crónicas e tal, que teñen que ver co pasado. Coa memoria viva da xente que andou ao mar hai moito tempo, que recorda como eran os barcos de antes, pongamos por caso, ou coa memoria que ven a través da investigación rigurosa en arquivos, en comandancias, etc., para falar da Guerra da Sardiña, como fixo Xavier, ou como está facendo Xavier nunha serie de entregas, ou para falar dun buque negreiro, dun armador de muros no século XIX que transportaba escravos desde África aos Estados Unidos ou ao Brasil. Entón, aí vai a memoria, aí vai o espello retrovisor, como diríamos medio mundo, non? Despois, outro grupo de elementos clasificámolos ou metémolos baixo a etiqueta, diríamos, da cultura. Todo aquilo que fala do mar ou fala dos ríos, e da vida e do traballo, pero cun enfoque, vamos dicir, vinculado de maneira máis ou menos directa a facetas das belas artes, literatura, teatro, fotografía, pintura, etc. E entón, por exemplo, sempre adoita haber algún tipo de traballo que fale de cousas relacionadas co léxico, con la psicografía, o vocabulario, como se chaman os peixes en cada sitio, ou como son os distintos nomes das pezas dun barco nas distintas áreas, etc. Ou, como neste número, onde atoparedes un traballo de Paco Fernández Rey, un académico da Real Academia Galega, que está dentro do Consello de Redacción e que nos explica as moitas maneiras de chamarlle nas distintas rías de Galicia a ardencia, a ardentía, ao arder do mar, verdad? Esa fosforescencia do peixe en determinadas épocas do ano. Ou un artigo de Rosa Fernández Otero, do Grove, que nos explica, ou fixo un traballo monumental, con unha gran capacidade de sintetizarlo en moi pouquiñas páxinas, pero un traballón para o que lle chaman os especialistas naonimia, os nomes dos barcos. Como se chaman as embarcacións? Que nome lle posa a túa chalana, a túa adorna, a túa gamela, ao teu bote? E por qué? E entón, ela descubre ou ela analiza que hai nomes moi variados, verdad? Que os motivos, as razóns de que unha persoa propietaria dunha embarcación lle chame así ou lle chame asado, van desde motivos familiares, nomes de mulleres, de homes, de fillos, de netos, de netas, etc., a nomes de accidentes xeográficos característicos da ría ou do porto onde ten o barco, a cousas de humor, de puro sentido de humor, xa te vexo, aí ven este, pa onde vas, etc. Nomes que calquera diría, pero como lle chaman a un barco así? Pois sí, porque a xente ten sentido de humor. E despois temos o que podíamos chamar a sección de historia e barcos, que, se o pensades por un momento, parece un elemento moi esencial, verdade? Do traballo de cultura humana. Historia e barcos. Neste número tedes
Traballo sobre un tipo de embarcacións de marín, as traiñeiras, que se utilizaron a finais do 19 e principios do 20, sobre todo, para a pesca da sardiña. Tedes a historia do Bocanegra, dese barco negreiro que vos comentaba antes. Tedes unha crónica feita por Aquiles Garea, de Corcubión, sobre unha estirpe, sobre unha saga de capitáns da mariña mercante, da zona de Corcubión, de orixes catalás, os Agramún. Tedes o traballo de Brisset, que xa é a cuarta entrega, sobre o conflito da chamada Guerra da Sardiña a principios do século XX nas rías galegas entre os do Xeito e os da Xabra. E tedes unha pequena aproximación de Díaz Guerreiro á presencia de barcos da Armada Nazi, da Armada Alemá, durante o final da Guerra Civil Española e principios da Segunda Guerra Mundial no porto de Vigo. E despois, o traballo de Lara, que xa vos falou del, de transporte de madeira por flotación nos ríos, un artigo de Roberto, que está aquí acompañándonos, sobre un barco específico desta zona, o Pajarito, a historia do porto de Foz, un repaso do noso amigo da lá de Foz, en aquel naceu en Reinante, Antón Niñe, e con estes vimbios vamos facendo o cesto e vamos colocando de maneira que, se a un lle interesa o tema barcos, poida ir, diríamos, ás páxinas onde está concentrado o tema barcos, e se a un lle interesa máis a perspectiva memoria, xente e demais, que vaya pois a ver como o Bobbio Manuel García do Ibuevo mariñeiro naufragou no barco pesqueiro sahariano, caeu ao mar por unha pancada do mar e pensou morrer ali e finalmente salvouse, ou o artigo de Vicente Irizarry, que vai sobre surf, claro. Nunha das presentacións alguén preguntou: e como sendo unha revista de cultura marítima metedes algo de surf? O surf non é cultura, pois non é verdade. O surf ten tamén a súa cultura e ten a súa vinculación con mar. E a xente que practica esa modalidade de deporte ou de entretenimento, unha parte dela toma conciencia do mar, dos valores do mar, da xente do mar, do cuidado do mar, do medio mariño, etc. E acaba sendo aliada, comillas, nosa, aliada de calquera individuo que no mundo pense no futuro da humanidade a través dos océanos, do cuidado dos océanos, da atención dos recursos. De maneira que non hai artigo sobrante, non hai perspectiva sobrante na revista. E nos fixemos, para este número, dúas entrevistas un pouco especiais. Unha foi coa viúva da Staffan Morgan, citaba antes Antón, dese sueco que veo a Illa de Ons a estudar as dornas e que nos abriu os ollos aos que, convivindo a diario nas Rías Baixas, sobre todo coas dornas, non lle dábamos valor, ou non víamos que esa embarcación tuvese todo ese tesouro de saberes e de adaptacións e de transformacións multiseculares, non? Detrás, que nos remontan casi ás invasións vikingas dos séculos 9 e 10, cando o arcebispo Xermírez tiña que levantar as torres de Catoira para que non lle subisen os vikingos polo río arriba a saquear Compostela. Aí están as orixes das nosas dornas mariñeiras, dornas fabricadas por carpinteiros de Ribeira que seguramente non sabían ou non verían nunca na súa vida ningún dibuixo dun vikingo, pero estaban reproducindo xeración tras xeración un saber aprendido, adquirido, seguramente nesa época tan remota, non? E fixemos unha entrevista a Chefa, a viúva de Morley, que nos conta na revista pois cousas casi, diríamos, íntimas e persoais, non? De como se coñeceron, como foron mozos, da rigurosa moral daquela época que lles impedía ter comportamentos en público que hoxe nos parecen absolutamente normais e normalizados, verdad? Darse un bico, collerse da man, cousas así, non? De maneira que, a través desta entrevista con Chefa, non só coñecemos a vida ou aspectos da vida de Staffan Morgan, tamén nos recrea ou nos reproduce un mundo que moitos xa non coñecemos, habría que engadir, afortunadamente, pero que estuvo aí e que marcou a pauta, verdad, da vida de tantas persoas. Ou, por exemplo, outra entrevista con Paco Frá. Paco Frá de San Cibrao, de Cervo, en Lugo, na costa cantábrica de Lugo,
e é neste momento a 8ª xeración consecutiva dunha familia de carpinteiros de Ribeira. Vou non repetir outra vez porque parece moco de pavo, é a 8ª xeración. Hai máis de 200 anos que os Fraga de San Cibrao construen e reparan barcos de madeira, barcos tradicionais. Lembraredes, supoño, polas noticias, que hai agora aproximadamente ano e pouco ardeulle o asteleiro. Ao principio pensouse que de maneira propositada, que fora un atentado, que fora un incendio provocado. Hoxe parece que as investigacións da Garda Civil din que seguramente foi, como se di isto, involuntario. Foron uns rapaciños que tiraron uns petardos e un dos petardos, unha faísca, prendeu. Bueno, ese incendio, ao principio, era, ou pareceunos a todos, desolador. Mima, se arde un asteleiro, vos non sabedes que arde cando arde unha carpintería de Ribeira, porque non é só a madeira que está ali para construir os barcos, son as maquetas, son os planos, son as fotos antigas, son as ferramentas que o mellor levan 70, 80, 100 anos servindo a esa mesma familia. É dicir, un tesouro patrimonial tremendo. E despois, afortunadamente, cando pasou o momento do shock e da impresión e cando se puido volver a entrar por riba dos borrallos e das cinzas do incendio, viuse que o destrozo non foi tanto. Non afectou ao corazón, diríamos, de memoria dese asteleiro. Perdeu madeira, perdeu tal, pero, como di Ferran na entrevista, eso compras outra e faz o mesmo barco que tiñas pensado. O importante é que non se perdese o elemento de memoria. Bueno, e fixemos unha entrevista para que nos falase da súa familia, dos barcos que saíron do seu asteleiro, do seu presente, do futuro que lle ve, etc. Unha entrevista que vos recomendo porque, aínda que non teñades de entrada ningún vínculo, nin ningún coñecimento do que é o mundo dos carpinteiros de Ribeira, simplemente ler esta entrevista eu creo que dá unha satisfacción e un interés moi especial. É un perfecto introductor, diríamos, para que volvas a sair á rúa ou volvas a sair ao porto e vexas os barcos ou as lanchiñas ali flotando e digas, ui, isto ten moita amiga, non é só a estampa folclórica. E despois, como somos unha revista que se debe a Culturmar, no encontro de Saba, na presentación, os que estuvestes ali lembraredelo, Sole Rei, que é do Grove, que é a que maqueta así de preciosa esta revista, tirounos das orellas, sobre todo a Antón e máis a mí, que nos ten así máis a mano, e díxonos, falades moi pouco na revista, tratades moitos temas, abrídelas a moitas perspectivas, pero casi non falades nada, ou falades moi pouco, do que fai a xente en cada lugar, da actividade das agrupacións, que en tal sitio estaban intentando recuperar unha embarcación, que no outro xa empezaron a restaurar non sei que ali non sei onde teñen un arquivo de fotos antiguas e están recopilando para facer un álbum ou sacar unha publicación. Tedes que dar noticia deso, porque senón parece que a cultura marítima é os que velean cando velean, o encontro que hai cada 2 anos e os números da revista, e que non hai máis. E é todo o contrario. Eses son os grandes escaparates. Pero por detrás está, diríamos, todo o traballo de almacén. O traballo de almacén é cada colectivo, en cada localidade, en cada porto, facendo actividades todo o ano, recuperando embarcacións, etc. E entón decidimos crear unha sección con un título así un pouco humorístico que se titula A que andamos. Eu supoño que, se vos digo a que andamos, parece que ten un toque de recriminación, verdad? De reproche, pero non, é justamente o contrario. Contádenos os colectivos que estades en Culturmar, ou os que non, pero traballades na cultura marítima, en que proxectos andades, que obxectivos tedes, en que estades pensando para o futuro inmediato, tal, e que nós poidamos dar a coñecer todo eso fora. Despois, Antón fixo unha nova sección que se vai titular Espacios para saber do mar e dos ríos, porque tamén detectamos unha carencia que é a seguinte: se nós levamos 16 números da revista, unha persoa que estea mínimamente no mundillo da cultura marítima, porque se dedica á historia ou porque está nun colectivo, pois está enterada, verdad? E sabe a que sitios pode ir para ver maquetas, para ver fotos antigas, para ver exposicións. Pero o común dos mortais, vamos dizer así, non teñen por que saberlo.
E alguén nos fixo ver, decir, boto en falta nesta revista unha sección que me diga: tes un museo do mar no Faro de Fisterra, abre tal día da semana ou tales días da semana de tal hora a tal hora, podes chamar previamente e reservar neste teléfono. E que fondos vas a topar aí? Ou que tipo de museo é? Pois é pequeniño ou é grande? Ten moita maqueta ou ten moito plano? Hai barcos enteiros que podes ver e tal? Ou non, etc. E entón, con esa perspectiva, Antón fixo unha primeira entrega nunha serie de fichas onde están, non todos, porque é imposible metelos todos así nunha única entrega, pero, vamos dicir, algúns dos máis revista e adiante ou anuncie os obxectivos, os retos, diríamos, inmediatos, non? No futuro. Por exemplo, esta revista, e xa estou acabando, está no reto de sair no período que hai entre o encontro pasado en sábado, que vos resultará moi próximo, e o seguinte encontro, que vai ser en Ribeira, na Ría de Arousa, en San Poxía de Ribeira, e que vai ser en 2025, cando se cumplen exactamente 30 anos da celebración do primeiro encontro de embarcacións tradicionais, que foi precisamente en Ribeira, de maneira que a Culturmar vai facer unha especie de pechadura do primeiro círculo, dos 30 primeiros anos de encontros, e seguramente inaugurará outros 30, e outros 30, e outros 30, e outros nosos tataranetos o deixan. E iso é un pouco o espírito co que traballamos nesta revista, e agora corresponde vos a vos vela, lela, xulgala, e se vos apetece, embarcar nela. Nos estamos abertos. Bueno, e abrimos un turno para falar, se queredes, de hacer unha pregunta. Me gusta preguntar siempre, ¿hay alguna colaboración con la Armada, estando en su reino en avance de desarrollo? Y Sí, hay ese viaje a América como del siglo XV, pues claro, la Armada Española Hay un colectivo el de sitio de Ferrol, referencia. hai un colectivo de Ferrol que está relacionado cos estudios e coa divulgación dos traballos de mar da Armada, que forman parte de Culturmar e que de vez en cando participan en encontros, en xornadas e hasta onde nos podemos chegar, sí, porque a Armada forma parte tamén da cultura do mar, ¿no? Igual que os estaleiros ou igual que... A revista está aberta a calquera colaboración. Hai unha serie de indicacións básicas de como facelo, pero non é unha revista pechada, que todo o contrario. Nos o que precisamos precisamente é eso, ¿no? Chegar a unha cantidad posible de posibles colaboradores que estén interesados en colaborar. Por ejemplo, con la Fundación Ría de un arquitecto. Coa Fundación? La Fundación Ría. Non, na revista, polo menos, non sei Culturmar. Contactos hai, pero hasta ahora non tivemos ninguna colaboración deles, pero vaya, cantas máis veñan, mellor. E ás veces pilles directamente, pero cando tes unha certa aproximación con eles, pero con eles sí que temos falado por asuntos varios, pero de momento non mandaron nada. Vexo moita similitude entre o que contades sobre o vosso traballo, incluso a revista, co que facemos nós. Nós o que pasa é que quizá potencialmente somos moito máis pequenos en todo, non? Ben, entón, nós traballamos con unha idea que é que a historia de Camouco que chegou a nós non se perda. Entón, todo o que se refere a Camouco nos interesa teña vamos, na liña que sea, todo, o mar, a terra, as persoas, todo. Ben, pero todo isto o volcamos na nosa revista. Entón, a nosa revista, máis ou menos, neste momento,
van a ser 9 números, coido que a finales de ano, non? E ten tamén unha cantidad de páxinas, fotografías, en fin, moitos aspectos e moitas cousas que realmente xa non se perden, aí quedan. Pero tamén temos un arquivo de grabacións feitas a mariñeiros e a xente maior que tiña certa capacidade para contar a pesar dos anos, non? Vos traballades algo isto? Paco Fernández Rey, que está no Instituto da Lingua Galega e na Real Academia Galega, teñen o arquivo oral de Galicia, que me chaman. Aí hai centos de grabacións feitas por ele e por outros colaboradores que moitas veces utiliza ele ou outros colaboradores da revista para estes traballos que vos comentaba da lexicografía, verdade? Como le chaman os peixes en cada sitio, tal. Aí é o arquivo, é a fonte que utiliza. Sí. É que eu vexo, non sei cantos anos levamos, pero levamos moito, desde 1980 e pico que estamos traballando partindo de cero. Ben, a mí unha das preocupacións máis grandes que teño é que todo aquilo que conseguimos recuperar, ben por investigación, ben por unha casualidade, por o que fora, non está debidamente respaldado. O que quere dicir, se eu agora en este momento fallecera, desaparecera, eu teño un desastre de organización nos meus arquivos. Entón, son cousas referidas a redes. A mellor non son ni moitas, pero son moi interesantes. Referidas a redes, coido que máis que interesantes. Eu teño medo que se perda todo. Eu non confío nos meus fillos. Ademais, non se me ocorrería deixarlle ao meu fillo ou a miña filla nada. Por qué? Por que non? Luego va a queimar ao día siguiente. Non é que vayan queimarme, tampouco non son tan eso, pero non vexo en eles, como non vexo en eles seguimento, tampouco vexo que eu poida ceder a tal. Eu podo ceder á agrupación, pero claro, a agrupación, que xa é todo da agrupación, xa está cedido, non? A vexo como algo tamén que pode ter dificultades, por qué? Porque as directivas cambian, as xentes cambian, o pensamento de unha xente non é igual que outro. Eu, por exemplo, xamás lle deixaría a un concello un documento que tuvera certo valor. Os concellos teñen arquivos. A mí non se me ocorrería deixar jamás, pero non, por qué? Porque eu coñezo os alcaldes, coñezo moito, e aquel era incapaz de guardar un papel debidamente. Aquel outro, sí, home, mira, este... Entón, hai institucións nas que non se pode depositar cousas que teñen moito interés de tipo cultural ou de tipo etnográfico, o que seja. Entón, aquí é onde eu teño un gran, vamos, en certa medida, unha gran preocupación, non? É dicir, bueno, vamos... Hoxe hai institucións que dependen directamente da administración, da Xunta de Galicia neste caso, que se dedican a eso. Por exemplo, o Arquivo Sonoro de Galicia. Unha entidade aínda pouco coñecida, posiblemente, pero que está copiando todo o material que ti podas suministrarles, eles copian, devolvenche os túas, digamos, soportes, se estés en casés, o que sea, eles digitalizan eso e métenos nunha base en donde calquera de nós pode acceder e buscar o que hai aí. E aparece entrevista con Manuel López, patrón pesqueiro de redes, feita en 1980 por tal persoa. É dicir, eso existe hoxe, e hoxe temos que aproveitar as ventaxas que temos da situación administrativa que temos, desta autonomía que temos, e igual que se digo iso, digo, para documentos, exactamente igual. Hai arquivos históricos provinciais que funcionan moi ben porque dependen directamente da administración, da Xunta, están dotados de orzamentos, de personal técnico moi competente, que está aí traballando por oposición. Non é un alcaldiño dun concello que a saber o que fai con eso, non, cousas moi serias. Ou o arquivo que está tamén no Gallás, na Cidade da Cultura, que é o arquivo de Galicia, é dicir, aí pódense ceder materiais e eso está, por suposto, garantido de que a conservación deso vai ser tal. E, sobre todo, a disponibilidade deses materiais para o ben público. É dicir,
Eu, cando calquera de nós quer facer un traballo de investigación e se dirixe, pois, por decir algo, o antigo sanatorio psiquiátrico de Concho, o arquivo dese psiquiátrico está a disposición da xente que queira facer un traballo de investigación e está na Cidade da Cultura, no arquivo de Galicia. É dicir, hoxe temos, digamos, recursos administrativos serios, solventes, para que eso que dis ti, que tes medo de que se perda ou de que non quede no sitio adecuado, tal, non pase. E temos que botar man deso. Eu creo que iso é fundamental. Eu ainda che dou dúas comillas alternativas. Unha é o Museo do Pobo Galego. Está ali no Lema, uns fundadores de Culturmar, ten unha sala dedicada especificamente á cultura marítima e ten o seu equipo de chavales e chavalas, coa carreira feita de especialista en arquivos, bibliotecas e demais, e ali catalogan todo, describen, fan a súa ficha e aquilo se conserva. Mira, E outra, perdón, non é o Museo do Pobo, en Compostela, e outra que xa ten un carácter máis privado, pero que é un centro referencial en Galicia, é a Fundación Penzol en Vigo. A Fundación Penzol, documentación escrita, fotográfica e demais, é un sitio. Ao mellor non tanto para outro tipo de elementos, pois, maquetas de barcos, ao mellor eso non queda. Vamos a ver, a mí me preocupa un aspecto que é o seguinte. Nós estamos aquí en redes, eu me relaciono un pouco realmente, non estou no mundo da cultura, salvo aquí en redes. Sacamos a revista. A revista se reparte, ben pola Diputación, ben por nós, chega a moitas institucións, por exemplo, ao Consello da Cultura Galega. Entón, o Consello da Cultura Galega fai un uso curioso, pero ademais de que fai un uso curioso, non vai ás fontes. Vamos a ver. Eu saco un artigo na revista, mando a revista, vai ao Consello da Cultura Galega, e vexo que publica cousas referidas a artigos da revista. Pero claro, as publica capando, cortando, poñendo, limitando, é distinto con isto. Non é un traballo fino, non é un traballo bom. Pero por qué? Porque non veo as fontes. Porque se chega a chamarme e dicir, oi, Ernesto, vamos, quero facer isto. A ver, por que unha vez que o fago non mo manda, eu lle digo, oi, aquí te equivocaste, aquí puxaste aquí. Entón, a mí esos organismos, que é un, oi, eu estou mirando desde longe, tampouco non quero facer unha historia complicada nin desacreditar nada, non? Pero moitas veces digo, non, isto non funciona ben, non pode ser así. O sea, que ti estés utilizando un material donde coñeces a procedencia, coñeces o origen, e estés utilizando mal. De todas maneiras, son dous problemas ou dúas problemáticas distintas. Claro, sí, unha. Son distintas, pero vamos, é que indo de unha a outra... A primeira que comentabas, a primeira, a da transmisión de todo ese saber e todo ese patrimonio que ti fuches acumulando. Mira que cousa máis curiosa. Fun a falar coa directora do Arquivo do Reino de Galicia. Pedín cita, me reciberon, moi ben. E lle dixen, mira, vamos a ver. Nosotros tenemos en la agrupación las memorias de la sociedad. As memorias que se fixeron en Cuba, son por 7 folletitos así, de cada memoria, unha cosa, son 7 por aí. Entón, vamos a ver, eu estou preocupado porque estas memorias hasta ahora tiñan unha casa guardados como un tesouro, e agora as entreguei á agrupación, e a agrupación, pois, lógicamente, meteunos aí nun arquivo, todos somos persoas moi responsables, pero quen ven despois de nós? Aí me queda a cousa un pouco complicada. Pero entón, eu digo, nada, vou falar con esta muller, e lle digo, mira, yo tengo isto, tal, pero mira, te exijo que me hagas unha copia de cada unha, o sea, unha copia, para ter aquí unha copia, e eu che traigo os originais. Non fun capaz. Me dixo, ves que hacer as copias, non sei que, non sei cuánto, tal. Non fun capaz. E dixo, aquí fai algo.
Pois eu neso diríache que Eu perseveres, lle que pedía que me digitalizara, porque eu lle pedía, mas tens que digitalizar, fotocopiarme, tens que dar unha copia de cada un, pero ben feito. pois ao mellor non deche coa persoa adecuada no momento adecuado, noutro lugar, nunha institución parecida ou semellante, atoparías todas as facilidades. Poño por caso, eu frecuento o Arquivo Histórico da Universidade de Santiago, teóricamente só teria que haber cousas da universidade, non é verdade? É un arquivo histórico que tenlle todo, porque basta con que eu diga, pois eu antes de morrer, 4 cousas valiosas que teño na casa e unha peza escultórica de non sei que, non cada non sei que, quero darle á Universidade de Santiago, e o que vai facer a Universidade de Santiago é depositarlo ali. Por iso te quero dicir que ao mellor nesa porta non te trataron como ti esperabas, tes unha moi lógica preocupación o que has de facer con ese patrimonio que xuntache, eu diría, proba en outro tipo de entidades, falamos agora de algunhas, arquivos provinciais, Fundación Penzol, Museo do Pobo, e seguramente vas ter unha resposta bastante máis entusiasta e máis acolledora. Seguramente. Seguramente o importante é saber cal é o arquivo máis axeitado para o documento que ti queres depositar. Porque, a veis, iso é a clave, non? O mellor non era ese o arquivo, que é un arquivo histórico, e si outro tipo de arquivos que os hai, o provincial ou o que sexa. Un consello, se non che parece usado pola miña parte, darche un consello. Eu a ti, estou aprendendo, como que diga ainda, pero fai un inventario do que tes, ainda que sexa unha simple lista, teño este documento, teño este tal, do que queiras transmitir, do que queiras deixar en boa mano, e ábrelle o apetito. Moi ben, algunha outra intervención? Como xa se apuntou anteriormente, con este acto poñemos o ramo a estas jornadas a días de mar, que é o segundo ano que podemos vivir estos eventos. Días de Mar nacen un pouco na línea que se ven apuntando, nunha voluntad expresa de recuperar unha memoria, e a memoria é cando o Porto de Redes era un porto que vivía do mar, vivía da pesca. Eso hoxe en día non é así, e aparte de non ser así, pois as novas generacións e a xente que se vincula recientemente co lugar descoñece por completo esa realidade. Entón, Días de Mar pretende facer memoria en ese sentido. Pouco a pouco, moi humildemente, pero imos poñendo os primeiros pasos. Os Días de Mar deste 2024 realizáronse gracias á colaboración de algunhas persoas e permitiunos primeiro entrar en contacto con entidades que están presentes na realidade galega e na realidade do mar e que descoñecíamos totalmente, que descoñecíamos en un nivel de colaboracións. Entón, agradecer ao colectivo dos patexeiros, que residen en Sada e que foron os que nos cederon esta colección de ferramentas de carpinteiros de Ribeira e outros elementos. José González, aproveitando a súa vinculación como membro da agrupación e aproveitando a amistad e abusando del, organizou